Bueno, boas tardes. Vamos a dar comezo ao pleno ordinario do día 30 de maio, sendo as 7 da tarde, ca seguinte orde do día. Bueno, como primeiro punto do día, se lles parece ben a todos, pois o grupo de veciños pideu adiantar a súa moción para o primeiro lugar. Se non hai inconveniente, pois lle damos o primeiro punto a eles. De acordo? Bueno, pois nada. Entonces, vamos a poñer entonces como punto 1 a moción presentada polos veciños. Vai a falar como representante, bueno, a moción presentada polos veciños polo proxecto de ampliación da fábrica de Escurís. Vai a falar como representante Germán Fernández Villar. Está aí? Bueno, pois, si queres, podes tomar asiento aí. Bueno, pois ten a palabra, cando queira. O pasado día 2 de abril realízase unha asamblea veciñal no auditorio de Vallenclán, promovida polo Goberno Municipal para dar a coñecer unha solicitude de Grupo Gealsa, propietaria da fábrica de Escurís S.L. Na cal presentan un informe para solicitar á Xunta de Galicia a declaración de interés autonómico ao proxecto de ampliación da fábrica sita no lugar da Bayuca. Os veciños e veciñas queremos expresar o noso rexeitamento a este proxecto de ampliación por diversos motivos, dos cales pasamos a enumerar os máis destacados. Esta ampliación virá a acentuar os problemas que agora mesmo, ca súa actividade, ven facendo sufrir aos veciños a fábrica de Escurís, ruídos, cheiros, fumes, etc. O proxecto non presenta ningunha medida paliativa dos efectos deste sobre a poboación cercana, nin a nivel paisaxístico, nin barreira vexetal para minimizar os ruídos, nin eliminación de fumes, etc., mostrando total desafección hacia os veciños do seu entorno. Dito proxecto producirá un nefasto impacto ambiental e paisaxístico na zona, pois gran parte da marxen dereita do paseo da senda fluvial do Río Morto pasará a ser zona edificada terminando ca fauna, flora e biodiversidade da zona. Recordemos que o río Trilleiro, Gonderande e Río Morto dan paso á formación da Xunqueira. Con este proxecto se pasaría a consolidar máis chan industrial nunha zona residencial, próxima ao casco urbán, a cal vai en contra da tendencia que se dá na maioría dos concellos, os cales fan todo o contrario, descentralizar as zonas industriais do casco urbán e instalalas en polígonos lonxe das zonas residenciais. Un paseo como o do Río Morto, o cal se creou para a zona de recreo, con bancos, gimnasio, con circuito biosaludable para disfrute dos nenos e maiores, pasará a ser unha zona industrial facendo imposible o cuidado da saúde e a práctica do deporte. Consolidar chan industrial a carón dunha zona de carácter residencial vai en contra dos proxectos do pobo moderno, saudable, amigable e respetuoso que desexamos como veciños. Polo cal, solicitamos á Corporación os seguintes acordos. A Corporación Municipal mostrará o seu apoio aos veciños afectados firmando unha declaración institucional de rechazo á declaración de pía do proxecto de ampliación da fábrica de Escurís e a consolidación de solo industrial na zona da Bayuca, a cal fará chegar á Xunta de Galicia. No caso de declaración de pía de proxecto do ampliación, o Goberno Municipal comprométese a presentar alegacións ao proxecto. O Goberno Municipal comprométese á búsqueda de solo industrial no noso concello para poder ofrecer alternativas ás empresas que queiran ampliar as súas instalacións ou queiran instalarse no noso concello. O Goberno Municipal comprométese a manter informados aos veciños de todo o proceso de tramitación do proxecto de ampliación, plazos de alegacións, etc. E o Goberno Municipal comprométese a dar acceso ao expediente e aos informes emitidos. Acceso que xa deberíamos ter, pois na Lei 27/2006 de 18 de xulio, pola que se regulan os dereitos de acceso á información, de participación pública, de acceso á xustiza en materia de medio ambiente, e a Lei 19/2013 de 9 de decembro de transparencia, acceso á información pública e bo goberno. Moitas grazas. Ten a palabra, bueno, decir que vamos a intentar ser o máis estrictos posible co tempo de cada
de cada grupo, vale? 4 minutos no primeiro turno, no caso do grupo mixto serán 2, e 2 minutos no segundo turno. No caso do grupo mixto, 1 minuto. Bueno, pois ten a palabra do grupo mixto o señor concelleiro de Facenda. Sí, boas tardes a todos e todas. Nada, moi breve. Respecto desta moción, eu vou votar a favor. Respecto dos puntos, vou empezar polos últimos. O dar acceso ao expediente, sí, así como o secretario acredita a condición de interesado, non hai problema, así ven na lei do procedimento, polo tanto, nese aspecto non hai problema. O de manter informados, creo que xa se... a facer as asambleas, creo que xa hai esa voluntade, lógicamente non ocultar nada. Respecto a que o goberno municipal se compromete a búsqueda de solo industrial, creo que xa o estamos facendo. O alcalde tuvo dúas reunións con SEA, Suelo Empresario do Atlántico, pasouse unha primeira, de feito, bueno, un primeiro anteproyecto que se está mirando, é dicir, é un traballo que se está desenvolvendo. En canto ao apoio da corporación, penso que o meu, desde logo, sí, eu así o transmitín aos veciños como portavoz do meu grupo político. No caso de que se ao final se acabe declarando o proxecto, o de presentar alegacións, pois si estudiaránse as que se poden presentar. Entonces, bueno, nada máis, vou votar a favor e gracias a todos. A palabra a concelleira do PSOE. Ben, boas noites. Pois eu un pouco na mesma liña que o concelleiro de Facenda, vamos a votar a favor, o meu grupo vai a votar a favor. Creo que xa manifestamos cos veciños na reunión que mantivemos, tanto como o Partido Socialista como formando parte do goberno municipal, e eso, decir un pouco que todos os puntos estamos totalmente de acordo. A Corporación Municipal mostrará o seu apoio. Pois sí, ao formar parte desa Corporación Municipal vamos a mostrar o apoio firmando unha declaración institucional, se así o preferides. No caso da declaración de PIA do proxecto de ampliación, o Goberno Municipal comprométese a presentar alegacións. Por suposto, sempre dentro dunha legalidade, aí estaremos, creo que xa tamén o demostramos ata o de agora. E, bueno, o de comprometernos á búsqueda de solo industrial tamén, nós sempre intentamos votar a favor dunha ampliación do polígono, creemos que é necesaria. Este goberno está traballando nese eido. E comprometernos a manter informados os veciños, creo que tamén o estuvemos facendo, con varias reunións que pediste, e estuvemos aí. E nada, e comprometerse a dar acceso ao expediente, tamén sí que xa non sei se xa se pode dar ese acceso, se non, eu creo que é mellor que o explica mellor o secretario, non sei. E nada, que aí estamos para rechazar este proxecto que nos presentaron, que creemos que vai en contra de moitísimas cosas, pero sobre todo da vida dos veciños de toda esa zona, non? Entonces, que, bueno, que aí podes contar co apoio do Partido Socialista. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira, portavoz do BNG. Boa tarde. Bueno, nós tamén decir que, como manifestamos públicamente, nós estamos en contra de que ese proxecto de ampliación das instalacións de Escurís sea considerado PIA, que é o que verdadeiramente se presentou. Non nos vamos agora a pormenorizar en todos os detalles que pensamos que son escasos e incorrectos do propio proxecto, sino que vamos a falar da moción. Polo tanto, todo o noso apoio aos veciños, porque nós queremos que, como eles, non hai que consolidar na zona da Bayuca e nesa zona o que é chan industrial. Para chan industrial, pois hai que desenrolar polígonos industriais que tamén sean sustentáveis e que respondan ás necesidades incluso actuais da propia empresa. Neste momento nos consideramos que non é PIA porque non é un proxecto supramunicipal por moitos motivos e incluso porque digamos que no mesmo proxecto pon que simplemente unha modernización e ampliación do que é da fábrica da empresa actual. Polo tanto, nós vamos a votar a favor. Nós estamos de acordo con todos os puntos que se nos piden. Tal vez votamos en falta algún matiz, non? Votamos en falta, pois, por exemplo, que no punto 3, cando falan de que o goberno municipal pois busque chan industrial, como ben dixeron meus compañeiros, o goberno municipal é que buscou xa chan industrial con varias propostas, pero é que máis. Eu creo que aquí votamos en falta e estaría moi ben que se engadira que temos que solicitar e exixir a Xunta de Galicia que ten competencias para a creación de chan industrial que o cree. Porque non sei se sabedes, pero hai un plan sectorial
corríxeme Rosana se non se chama así, ao mellor exactamente non se chama esta maneira, hai un plan industrial estratégico de crear chan empresarial no que é na Galiza, onde figura o parque empresarial do Barbanza a día de hoxe. Foi levado ao Parlamento agora, hai unha semana, dicíndolle ao goberno do Partido Popular que na Barbanza se precisaba chan industrial e que saibades que o Partido Popular votou en contra. Polo tanto, por moito que busquemos aqueles que poden crear o chan industrial votan en contra, pois nós, digamos que nese sentido xa non podemos facer máis e en todo caso a responsabilidade son de outras, aqueles que tamén din que defenden o empresariado. Entón, polo tanto, nós vamos a votar a favor e decir que no resto queremos que o Goberno está informando, sabedes que sempre se vos informou e que, lógicamente, vos dará acceso a todos os expedientes ao cales podades ter. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, boas tardes e benvidos e benvidas a todos os veciños e veciñas. E decir que, como ben saben, dende o Goberno se cadra máis tarde do que sería recomendable, pero bueno, tamén temos que estudiar previamente o proxecto. Non é fácil presentarse diante dos veciños e veciñas sin estudiar con detalle todo un proxecto e todas as leis que teñen que ver con mesmo, pero fixemos con tempo suficiente para que o puderan coñecer e nos recibir ese feedback, esa retroalimentación sobre cal era a súa opinión e como a veciñanza veía o que se pretendía facer neste lugar. Que estamos na fase, xa o expliquei varias veces, de declaración de interese autonómico. O PIA realmente ven despois. Iso é así porque este proxecto non está dentro do plan sectorial e, polo tanto, necesita deste paso previo, cousa que outros que sí que están no plan sectorial non o necesitarían, non? Entonces, sabedes que xa fixemos un informe desfavorable, un informe onde conta tamén co informe de urbanismo, co informe de medio ambiente e co informe feito polo propio goberno, onde colaboramos todos os que formamos parte do goberno, onde decidimos facelo exhaustivo sobre cada un dos puntos e presentamos argumentos máis ou menos acertados algúns, evidentemente, e outros, por suposto, con moito peso, para que esta aprobación non se leve a cabo. O que vemos aquí realmente é que se trata de saltarse as competencias locais de ordenación municipal utilizando unha ferramenta que consideramos que debe utilizarse para outras cousas, debe utilizarse cando o Concello está detrás de calquera proxecto que se pretenda desenvolver, como podemos falar do punto de ampliación do solo industrial que se precisa no Concello. Pois aí o mellor sí que é necesario facer unha declaración de interese autonómico para acelerar todos os trámites, pero non tratar de saltarse as determinacións dun plan xeral elaborado fai xa desde o 2008 aprobado en Vixencia, que xa naquel momento se decidiu non ampliar nesa zona e que xa recolle propostas ao propio plan xeral de que esa fábrica aí está, hai que mantela, porque está aí, pero que o idóneo é trasladar a todo hacia a zona industrial. Por lo tanto, nos o tivemos bastante claro, pero bueno, demos esa charla para escoitar a veciñanza e poder formular ese escrito que se nos pedía como Concello, indicando cal era a postura da Administración Municipal. Me gustaría tamén comentarvos que sobre o tema de acceso á información nós en ningún momento teníamos ningún problema en pasarvos o proxecto inmediatamente, non teníamos absolutamente ningún problema, pero tiñamos dúbidas e aquí, bueno, pois dou a circunstancia de que non tiñamos ao secretario para poder consultar e que estaba de viaxe, bueno, cuestións persoais, deixémolo aí, e consultamos a un abogado especialista que nos dixo que ao non ser un expediente propio, que era outra administración, que debía ser esa administración a quen dirixirse e quen debería de facelo público se o consideraba oportuno. Entonces decidimos esperar. Consultamos a Consellería, non recibimos resposta, vale? A Dirección Xeral que nos mandou a consulta e nos pediu informe non contestou a esa pregunta de se podíamos facelo público. Por a nosa parte, evidentemente, non tínhamos absolutamente ningún problema en facelo e despois, cando chegou o secretario, lle consultamos e nos dixo que sí, que non había problema, que unha vez que nos temos que elaborar un informe como Concello, pois que podemos facer público. Desde logo, o informe podemos facelo público, o proxecto pode ser consultado nas dependencias municipais cando que irades. Agora mismo estamos á espera do que vai pasar, porque o que pode pasar agora son dúas cousas, que se aprobe a declaración de interese autonómico e siga adiante, co cal terán que presentar un proxecto moito máis completo e que requerirá dun novo estudio en profundidade, e aí é cando sí que xa teñen obligación de abrir o período de alegacións de 2 meses, donde xa todos os veciños podredes presentar alegacións se así consideras oportuno, e o propio Concello tamén. Non sei puntualizar no tema das alegacións ao proxecto, queda un pouco extraño
comprometernos a presentar alegacións a un proxecto que non coñecemos. Porque imaginade que cambia por completo, que zona verde, muros, é un pouco extraño. Nós queremos propoñeros engadirlle a frase de manténdose igual o proxecto ou con características similares, se a veciñanza está de acordo, e se non o deixamos así porque tampouco vamos a ter problema. Pero, bueno, de feito nos lo comentaba tamén o secretario, que é un pouco extraño facelo frente a algo que non coñeces aínda, nin tes idea de como vai a ser, non? Pero, polo demais, non temos problema. Vamos a votar favorablemente a moción e xa comentar os meus compañeiros o estudio de ampliación do polígono, do actual polígono. Señor concelleiro, vaya rematando. Está ahora mismo en SEA, en Suelo Empresarial do Atlántico, que están facendo os cálculos do coste que tería facer esa ampliación para poder darlle adiante. E despois seguiré un pouco na seguinte intervención. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, buenas tardes a todos. Primero, manifestar la sorpresa porque creo que un proceso y un proyecto tan importante y tan trascendental para nuestro municipio, nosotros como fuerza política queremos manifestar la sorpresa y nuestro enfado, entre comillas, porque no se nos ha dado ni siquiera acceso ni comunicación para ver el expediente antes de que todo esto finalizara. Yo ya no digo lo que le han hecho con los vecinos, que creo que tampoco es sensato y razonable, porque tienen todo el derecho a ver el expediente cuando nadie tiene intención de ocultarlo, ustedes. Pero es que ustedes, que a la fuerza política con más representación municipal, no le hayan dado acceso a nada hasta que hayan resuelto todo, creo que no es una forma de actuar correcta. Si ustedes lo que querían es, al menos, ser lo que siempre presumen, participativos, transparentes y comunicativos. Nos sorprende que eso, no nos hayan dado acceso a todo hasta que ustedes ya contestaron a todo. Pero bueno, creo que al final es el trasfondo de la historia. En cuanto a la moción de los vecinos, entendiendo los problemas particulares que puede tener cada uno, sobre todo en las molestias o las dificultades o las incidencias que ocasiona una actividad industrial o comercial o de servicios, en este caso industrial, pues entiendo las dificultades, las inquietudes y el enfado. Pero sí que creo que nosotros como representantes políticos tenemos que estar viendo el bien común de nuestro municipio y no el interés particular de cada uno. Y le digo el interés particular de cada uno porque yo soy también vecino de esa zona. Y también, oiga, he tenido incidencias, como me supongo que ha tenido todos, quizás no menos que otras, y soy consciente de que a lo mejor incluso a veces te interesa que las cosas se queden como están. Pero creo que realmente el futuro de nuestro municipio pasa porque las cosas mejoren. Y estamos en esta dinámica hoy, sobre todo en una problemática con una decisión complicada y compleja, por 9 años de falta de gestión en el desarrollo del suelo industrial. Y hoy nos encontramos que no tenemos suelo industrial para realizar una actividad industrial, sobre todo una empresa que es la más, creo yo, decir, oye, la mayor empresa de nuestro municipio, tanto a nivel económico como a nivel laboral, y la más antigua. Y creo que además está relacionada con nuestro municipio de forma ya casi indeleble de unas cosas con otras. Por eso entiendo que lo que tendrían que haber hecho ustedes es hacer reuniones y gestionar. Nosotros, cuando los vecinos nos llamaron para reunirnos, no pudimos dar la opinión porque no teníamos acceso al expediente. Y no podemos opinar sobre algo que no vemos. Cuando pasados los días, y ya después del día 5 de mayo, creo que sé que nos dieron ustedes acceso, después de haber contestado, ya haber adoptado el acuerdo que ustedes han adoptado de forma unilateral a la Xunta de Galicia, pues hemos visto el expediente, hemos tenido una reunión pues, oye, con la empresa para que realmente nos aclarara sus dudas. Y la realidad es que, oye, son conscientes de que causan perjuicios puntuales, son conscientes de que lo que quieren es consolidar y desarrollar una actividad industrial, donde es un desarrollo de 50.000 metros, donde el aprovechamiento industrial o de almacén son 18.000, que es un 27%, pero que son conscientes de esas cosas y que incluso están en vías de mejorarlas. Incluso están haciendo actuaciones como una barrera vegetal y una pantalla acústica, y creo que van a cambiar las calderas de fuela a gas, que ya las tienen incluso adquiridas, según nos manifestaron a nosotros. Pero creo que lo más preocupante que nos han transmitido es que ellos lo que pretenden es garantizar el presente, pero sobre todo el futuro de una firma como Escuris SL, afincada en la Puebla, relacionada continuamente con la Puebla,
y que lo que quieren es buscar un punto donde no quieren perjudicar a nadie, pero tampoco quieren sentirse perjudicados. Y cuando desde la Administración lo que se plantea es la alternativa de un polígono que ustedes, vuelvo a decir, en 8 años no han sido capaces de desarrollar y que incluso ustedes mismos, después de las 5 mociones que hemos nosotros presentado en estos últimos años, ha quedado en evidencia que ustedes unos tienen un proyecto y otros tienen otro. Lo que ha ocasionado Señor concelleiro, vaya rematando. Lo que ha ocasionado que distintas empresas se hayan instalado, pero sí que es cierto que lo que más nos ha preocupado es cuando Escurís SL nos manifiesta que en caso de que el PIA no salga adelante, que puede no salir, no solo por las objeciones del Ayuntamiento, sino porque incluso la Junta puede determinar que no es cierto, ellos trasladarán la empresa a otro sitio, a otro municipio, y te manifiestan que tienen terrenos en Boiro, en el Bodión, en el polígono de Boiro, en el polígono de Rianxo, y para nosotros eso es una gravedad muy grande y no vamos a ser partícipes de que una empresa de esa envergadura, con la repercusión que tiene, se marche de nuestro municipio. Creemos que hay que tratar de buscar puntos de encuentro y creemos que hay que seguir trabajando en ese sentido. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de BIP. Sí, nada, moi breve. Respecto a lo que comentaba el señor Durán de que en estos 9 años no se buscó suelo, tal, yo permítame que le corrija, será en 8, porque en ni siquiera año que llevamos de nuevo gobierno, el señor alcalde ya ha tenido 3 reuniones con SEA, una con Xestur, que la de Xestur fue una y nada más porque no mostraron interés ninguno en el polígono de aquí. Y el que sí mostró interés es SEA y se han iniciado los trámites. Y se lo digo muchas veces, si en vez de estar el señor alcalde José Carlos ahí estuviera usted, haría lo mismo. Primero reunirse, iniciar algo que estaría hablado, pero que no había sobre papel nada, ahora ya lo hay y llevará el tiempo que lleve. Yo creo que aquí, de los que estamos en el gobierno, nadie se opone a que una empresa crezca y crezca aquí. Lo que pasa, lo que no podemos como gobierno es apoyar algo que encima va en contra de los informes de nuestros técnicos. Aquí hay un pexón que directamente no te permite en esa zona hacer lo que se quiera hacer. Es que no estamos hablando aquí de una cuestión de si nos gusta más o menos, es una cuestión de legalidad y punto. Que después se hace por la PIA y por la PIA pues se puede obviar, digamos, lo que dicen los pexones municipales. Por favor, señor concelleiro. Pues perfecto, pero, hombre, a ver, simplemente pues nada, reiterar que yo no me opongo a que la empresa pueda crecer, pero considero que no es su lugar y es más, nuestro pexón no lo permite y por lo tanto yo voy a apoyar que los vecinos, que además yo cuando hablé con ellos tampoco se oponían a que la empresa pudiera crecer y crear riqueza, pero no en ese lugar, consideran que no es más adecuado y por lo tanto yo soy de la misma opinión. Moitas gracias. Ten a palabra agora a señora concelleira do PSOE. Bueno, pues eso, simplemente que o Concello eu creo que non debe de ir en contra a lei, o acaba de explicar moi ben o meu compañeiro e ese xa é un punto básico en todo isto. E é verdad que é unha pena que en Xestur, que sería algo que se debería de tratar de outra maneira, porque sí que nos afecta a toda unha comarca que necesita un chan industrial, non só a Pobra, sino en Ribeira e demais. E hai un proxecto que sería maravilloso poder levar a cabo, pero é unha pena que en Xestur nos encontrásemos as portas cerradas. E nos encontramos as portas cerradas simplemente porque somos dunha cor diferente, e iso é como goberna a Xunta de Galicia, porque é así. A Xunta de Galicia goberna solamente para unha cor, e aos demais non nos ten en conta. E nos dixo moi claramente que non vai a facer nada co polígono industrial, co macropolígono. E é unha pena, porque si teríamos alternativa para este proxecto. Vostede di que se van a centrar nos puntos de encontro ca empresa, nós tamén. Evidentemente, nós tampouco queremos que Escurís se va da Pobra, queremos que a Pobra siga medrando, para eso estamos gobernando e traballando. Pero claro, non todo vale e non a consta de todo pode medrar unha empresa. Hai moitas maneiras e tamén queremos estar nos puntos de encontro, por suposto.
Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Sí, bueno, creo que non me vai dar tempo pola brevedade da miña intervención, que ten que ser a contestar 2 minutos. a todo o que tiña que contestar. Bueno, me parece que o portavoz do Partido Popular descoñece totalmente todos os procedementos administrativos, porque decir que nós tiñamos que dar de traslado de expediente descoñecelo, vostede di que despois é cando lle pide permiso a Xunta e é cando lle enseñan, vostede non podía presentar alegacións porque pide un informe do Goberno, un informe técnico que se presenta, polo tanto, eu non sei se o fai en plan demagóxico ou porque verdadeiramente o ignora. Decir que neste momento que en 8 anos non nos preocupamos por Chan Industrial, decirlle que no 2012 no DOGA sale publicado a aprobación definitiva do Parque Sectorial Empresarial da Barbanza, donde o Goberno do Partido Popular da Xunta tiña 8 anos para telo rematado no 2019. Entón, dígame vostede quen é irresponsable a hora de tratar o empresariado xa non só do noso Concello, senón de toda a comarca. E como temos que ser claros, digamos que o Partido Popular de preocupa, a mí me tranquiliza, porque tedes que ter acceso a toda a información. Onte eu, como teniente alcalde, recibí unha carta da empresa dun tal Roberto Río Morán, donde vos vou a decir, bueno, despois a podedes ler, pero hai párrafos moi curiosos, decir que este proxecto non teñen a certeza a día de hoxe cal será a finalidade do terreno, o sea, que estamos falando de futuribles e de inconcrecións, e despois a mí me deixou tranquila, porque eu si creo na responsabilidade da empresa e non creo que se perdan postos de traballo, aínda que, por tanto, como fin último, pero opción máis factible, la compañía cuenta con terrenos en outro concello a donde trasladarse. Entón, a mí me dá tranquilidade, porque entendo que Escurís, aínda que non poda facelo aí, que o BNG considera que non o ten que facer, non vai despedir a ninguén, porque xa ten terrenos comprados donde poda facer ou levar a súa empresa. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Escoitar por parte do Partido Popular que nós tratamos de ocultar información diante dos veciños. A veciñanza sabe perfectamente como terían pasado as cousas se chega a estar no goberno do Partido Popular. Esa asamblea nunca se tería realizado, o escrito sería favorable e iría adiante a declaración de interés autonómico. Despois xa terían oportunidade de alegar. O sabemos perfectamente, porque actuaron así en outros procedementos semellantes. E que nos veña a decir que nos tratamos de ocultar cando levamos ali o proxecto e enseñamos a todos os veciños e veciñas, donde, por certo, os concelleiros e concelleiras do PP tamén podían acudir. Por suposto que sí, e informarse como calquera outro veciño e veciña, si houbera certo interés en coñecelo e non en facer demagoxia aquí como están facendo, que é lamentable o espectáculo que agora estamos dando diante dos veciños. Porque debíamos de dar outra imaxe de unidade para trasladarlle á Xunta e a quen sexa necesario que estamos en contra de que se salte o noso plan xeral e as nosas determinacións municipais que, por certo, elaborou o Partido Popular. Incluso están, parece que, en contra deso. Mire, o feito de que pretendan trasladalo a outro lugar que amenacen veradamente no escrito que nos presentaron, que nos dirixiron a todos os grupos do goberno, non sei se tamén a da oposición, é un argumento clarísimo para que eso non se pode facer aí. Porque o único argumento que podría haber para permitir certa posibilidade de ampliación é que fora obligatorio para o funcionamento da fábrica e non simplemente pois unha mellora económica que, claro, todo o mundo, a toda a fábrica do mundo lle convén ampliar pegado, evidentemente. Sempre vai a ser, desde o punto de vista da rendibilidade económica, mellor. Pero que aquí hai outros factores que se teñen que ter en conta e que son as molestias á veciñanza, o desenvolvemento que debe ser dun centro urbano donde non debe haber grandes empresas destas características industriais e, polo tanto, aí non deben estar. Tamén me sorprende que a empresa xa falara co Partido Popular sobre propostas de solucións cando nós non coñecemos ninguna. Porque iso tamén hai que dicilo. A empresa presentou primeiro o proxecto diante da Xunta antes de que debira presentarlo ao Concello. Eso tamén hai que dicilo, vale? Era mellor que viñeran antes aquí, que falaran co Goberno e que viran se houbera acordo ou non para levar a cabo este proxecto. En todo caso, nós confiamos en que a Xunta, o Consello da Xunta, sexa razonable, sexa responsable e non se aprobe esa declaración de interés autonómico e no caso de que vaya adiante, pois desde logo vamos a traballar todo o posible para que non se leve a cabo e que a empresa si teña posibilidade de ampliar no Concello da Pobra. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bien, me gustaría saber cómo es que ustedes tienen un escrito de la empresa y yo no. ¿Y quién? Bueno, supongo que es de la empresa. Si TES non gestiona, precisamente, bueno, estuve mirando o seu gestiona e había un dirixido a ele. Yo
Yo no tengo notificación de gestión. Disculparme, pero yo no tengo notificación de gestión. Bueno, pero que no gestiona ten que entrar. O sea, yo que, no digo que no, tenga que, perdona, yo vuelvo. No es más que un tema de procedimiento, pero creo que al final volvemos al mismo tema de antes. Es decir, nos acusáis de que no, es decir, es cierto que no tenéis que comunicarnos, es cierto. No, el expediente. Lo que decías, es cierto que no tenéis que comunicarnos, pero yo entiendo que una actuación de esta envergadura debía de consensuarse. No se puede buscar el consenso, como nos dicen, si no se propone el consenso. No se puede... Lo lógico es que nosotros hemos hablado con la empresa porque cuando hemos tenido acceso al expediente, hemos hablado con la empresa, que es lógico, para saber sus inquietudes, sus necesidades y cuál es la problemática. Bueno, oye... Pero es que creo que es lógico, creo que es lo que tenéis que haber hecho vos, el equipo de gobierno, el alcalde, hacer reuniones con la empresa, buscar puntos de consenso y de acuerdo, al menos intentarlo, Ellos nos dicen que, oye, vinieron, hicieron una presentación, le dijeron que muy bien y no supieron más. Es lo que nos manifiestan, Yo hablo por boca... Cuando estaba presentado. Bueno, pero no, es igual. Pero yo no hablo del momento, no. Pero creo que lo lógico de estas cosas es que un procedimiento de esta envergadura, vuelvo a decir, con una trascendencia tan importante, me sorprende que el portavoz del BNG se quede tranquilo con que una empresa gris, oye, se pueda marchar. A mí me sorprende. No, perdón. Sí, no, usted se quedaba tranquila porque tiene... Por favor, está no seu turno, señora concelleira. Está no seu turno, usted está tranquila y contenta de que se marchen de la Puebla. Nosotros no. Y nosotros que entendemos y queremos y somos conscientes de eso, vuelvo a decir, y que compartimos las dificultades, sobre todo las incomodidades que ciertas personas pueden tener. También nos sorprende que, oiga, ustedes, todas esas incomodidades que se tienen, que me supongo que en algún momento habrán hecho llegar a la alcaldía o a la corporación, ¿qué ha hecho la alcaldía y la corporación para ser exigente? Porque también hay que ser exigente con Oscuris. Si causa molestias, tiene que cumplir la normativa, igual que tiene que cumplir cualquier actividad. Por favor, vaya rematando, señor consejero. Pues oiga, ¿qué es lo que han hecho? Nosotros lo que abogamos y seguimos abogando es porque las cosas se lleven por consenso, entendiendo que va a haber soluciones que son imposibles como la ubicación, pero que tenemos que facilitar que las empresas... ¿Cómo? Perdón. Ya dijimos antes. Isto non se trata, por favor, está expoñendo e que senón non vamos a avanzar. Ten agora, bueno, xa está moi sobre o tempo, pero bueno, ten 30 segundos para rematar, por favor. Y entonces nos manifestamos en la misma historia. Nosotros creemos que lo que hay que sentarse, buscar puntos de encuentro y consensuar, porque es importante para la empresa que Escuris siga, es importante para las familias, para los propietarios, que sus problemas se reduzcan y se eliminen, y es más, a nosotros la empresa nos transmite la intención de ser exigentes en corregir sus problemas. Es lo que nos transmiten. Perdón, si ustedes pueden no creernos, que es normal, es decir, yo entiendo que puedan no creernos, pero es tan sencillo como eso. Ellos nos dijeron, oiga, nosotros nos reunimos con la corporación cuando se quiera. Séntense ustedes, o sentémonos todos, porque creo que es un proyecto de una importancia significativa. Vamos... Si vos parece, damos por finalizado. Sí, pero un momento. Mira, bueno, interveña usted entonces, pero antes sí que quero, tamén había un punto por emendar que propuso o concelleiro de Nos Pobra, que era... Si o portavoz dos veciños está de acordo con eso, onde está? Vamos a ver, é que hai un punto aí complicado que vamos a ver. O punto, pero bueno, no punto 2 pon, no caso da declaración de pía do proxecto de ampliación, o goberno municipal comprométese a presentar alegacións ao proxecto. Sí, tampouco. Vamos a ver. Isto non sabemos nin que proxecto vai a ser, o sea, se hai un proxecto diferente, non podemos realmente comprometernos a alegar cousas que non sabemos nin siquiera como vai a ser ese proxecto. O que nos referimos é si vai en esas condicións ou en condicións parecidas. Que non se pode facer ali. Vale. Claro, pero... Vale, pois en ese caso queda claro que é así. Bueno.
Remata. Nada, a ver, eu xa sei que entrades en discusións, en dimes e diretes e todo o que queirades, pero quen estamos perjudicados somos os veciños. E non é unha zona de 4 veciños, é unha zona residencial. Si eso vai adiante e dentro de 10 anos queren ampliar, onde amplían? Tiran casas. Entonces seguimos co mismo. Ao final, é zona industrial e non é zona residencial. Hai un colexio, hai unha clínica, hai unha piscina, hai un centro de día. Eu non sei a onde queren chegar. O de trasladar a fábrica, poden a trasladar igual, en calquer momento. Como se lle poña a cabeza arriba, pois trasladámola. Home, non creo que despidan a xente que está aí. Empleados teñenos que ter. Entonces, si todo vale, entonces apague, vámonos. Nós o que non queremos é que se faga na Bayuca, nese sitio. Se hai sitio no polígono industrial ou no macropolígono, donde queirades, pero que non poden é, como a temos aí, por circunstancias de economía circulante, vámola deixar aí. Ostra, é que entonces Fripusa pode facer o mismo, Albacora pode facer o mismo, entonces sería outro polígono industrial. Non é máis que iso. Entonces, dadvos de conta de que os que realmente estamos asustados somos os veciños. E non son 4 veciños. E é pobo. Non é extrarradio. É pobo. Porque aí hai moitas cousas. Entre elas, volvo a decir, clínica, colexio, piscina, centro de día, o que queirades. Bueno, moitas grazas. Pois vamos a proceder, se vos parece, a votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Bueno, pois a moción queda aprobada por 7 votos a favor e 6 en contra. Perdón, vamos agora co segundo punto, dar conta de... non. Si, dos decretos de alcaldía non os dixecho, punto primeiro. Ai, sí. Bueno, Vale. Bueno, mira, a ver, por favor, vamos a continuar co pleno, porque que senón non salimos de aquí. Bueno, no punto 1 iba a dar conta de decretos da alcaldía, asuntos varios, normalmente, como está na parte 2, pois non dice nada, ou sea, está normalmente ao final das mocións, pero bueno, se dá conta dos decretos da alcaldía. O punto, vamos a pasar logo ao punto 3, que é moción do Grupo Municipal do BNG relativa a necesidades... sí, perdón, o punto 2, aprobación do plan de medidas antifraude do Concello da Pobra do Caramiñal. Non sei se o secretario... Como outra vez? Se queredes, explico. Sí, por favor.
Bueno, boa tarde a todos e a todas de novo. Nada, simplemente o plan antifraude é un plan que se fai como unha obriga cando se xestionan os fondos Next Generation da Unión Europea e propónse ao pleno para que se fagan unha serie de medidas relacionadas coa loita contra o fraude, as medidas de distintas medidas para evitar os riscos nas contratacións e cousas que se fan Bueno, é unha obriga basicamente para xestionar os fondos europeos. Neste plan antifraude indica que se creará un comité antifraude. Este comité antifraude avaliará os riscos, ven tamén unha política de regalos, en unha serie de documentación que consta no expediente en relación a este proxecto. Simplemente o que se propón acordar pois é aprobar o plan antifraude, o plan de medidas, publicar o texto íntegro na sede electrónica do Concello, e aquí non ven, pero tamén o publicaríamos no BOP, no Boletín Oficial da Provincia, e logo se remitiría o plan de medidas antifraude ao Servicio Nacional de Coordinación Antifraude. Este mismo plan o estamos aplicando noutros concellos, pois aplícase, pois, por exemplo, antes de facer calquera contratación administrativa, pois pásase por o comité as persoas todas que participaron na xestión destes fondos da Unión Europea, se firman unhas declaracións de ausencia de conflitos de interese, e logo se pasa por unhas plataformas que hai do Ministerio, como se chama, por exemplo, a plataforma Minerva, que te dá, pois, se hai algún tipo de conflito de interese ou non. É un trámite administrativo que está relacionado coa tramitación dos fondos europeos, e é recomendable aprobalo nese senso porque é unha das obrigas e senón pois traríanos as axudas e favorece a xestión dos fondos para evitar pois mal uso dos mesmos. Non sei se algún dos grupos quere falar sobre este tema ou se procedemos a votalo. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Vamos entón agora ao punto 3, moción do Grupo Municipal do BNG relativa á necesidade de modificar a Lei 6/2017 de Portos de Galicia para eximir aos concellos e entidades sen ánimo de lucro do pago Pola utilización pola utilización de terreos portuarios. Lola, pon aí. Vale, pois ten a palabra a portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, brevemente, porque supoño que lerían todos a moción. Aquí do que se trata é que nós, dentro do BNG, vimos considerando que as tasas que cobra Portos pois son tasas abusivas, non? E cito en concreto, porque agora non é o caso de citar outras cousas, sino que nos atinxe o Concello en particular. Cito as tasas por realización precisamente de actividades en terrenos portuarios, precisamente na maioría dos casos correspóndense a terreos que están integrados na propia trama urbana dos concellos e son estos precisamente os concellos os que se veñen encargando do seu mantemento e da súa limpeza durante todo o ano. Entón, nós entendemos que este cobro de tasas non se debería dar, non? Hai, ademais, das que realizan os concellos, actividades que realizan tamén entidades sin ánimo de lucro que nós entendemos que deben ir na mesma línea, non? E, polo tanto, o que propoñemos, e aquí queremos facer unha pequena modificación a respecto do que teñen vostedes aí escrito, o primeiro punto di non aplicar os artigos. Bueno, evidentemente, isto é un erro e pouco afortunado, ademais, porque nós non podemos instar a non aplicar, non? E aquí queremos corrixir por modificar a lei para permitir non aplicar os artigos e continúa igual, non? Entón, definitivamente, e remato, alcalde, o que queremos é, primeiro, que en esos artigos concretos se modifique a lei para que non se lle apliquen estas tasas aos concellos, insisto, en terreos que son chan portuario, pero donde os concellos están facendo o mantemento e a limpeza, e tampouco a entidades sin ánimo de lucro.
Bueno, nun segundo punto falaba de flexibilizar o pago das últimas anualidades porque pasaron 2 anualidades xuntas e evidentemente a disculpa que dan, que é porque non teñen personal, realmente nos parece, en fin, casi un insulto, non? E, por último, poñer en marcha todos os mecanismos necesarios precisamente para que a entidade de Portos non acumule os cobros de tasas que ven realizando. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor concelleiro de Facenda. Ben, nada, moi breve. Eu vou votar a favor. Bueno, decir que Portos de Galicia posiblemente das institucións máis, digamos, complicadas a hora de falar con eles, no sentido de facilitar certas cousas, e sobre todo cando hai algunha actividade deportiva. A verdade é bastante engorroso a veces o que che piden, e encima, bueno, o que di miña compañera, hai que pagar unha tasa por utilizar 2 horas un espacio que sí, a estrada deles que eso nin siquiera ten un adecuado mantemento por 2 horas dunha actividade que nin siquiera se está lucrando nada, é dicir, unha actividade deportiva para beneficio de todos os veciños. Entón, bueno, eu estou totalmente de acordo ca moción e vou votar a favor. Moitas gracias. Ten agora a palabra a señora concelleira do Sor. Pois un pouco igual, non? Somos moitos os concellos, incluso do propio Partido Popular, que pensamos que Portos ten unhas cuantías abusivas, cando realmente tampouco pois non asume a competencia total de facer o mantenimento do seu espazo, non? Pero eso, xa cobrar esas cuantías abusivas, incluso actividades sen ningún tipo de ánimo de lucro, sino que é para o beneficio dos veciños e veciñas que son dos concellos, é que o vemos totalmente ilóxico e abusivo. Entonces, nós vamos a votar a favor desta moción e oxalá conseguíramos que, bueno, pois que polo menos se levase a cabo algún dos puntos. Gracias. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, nos vamos a votar favorablemente. A verdade é que a xestión de Portos sobre os terreos que ocupa e que utiliza pois ese poder que lle dá, non, a Xunta de Galicia e a capacidade que tende a abusar dos concellos de moitísimas maneiras, pois esta é unha delas, da que fala o BNG na súa moción, pois nos vamos a apoiala decididamente, porque son situacións absurdas, non? Que temos que pagar ocupación pois por os terreos que se ocupan diante do Fernández Varela, cando ali Portos nin limpa, nin visila, nin asfalta, nin fai absolutamente nada. Incluso hasta cabe a posibilidade de reclamarlo judicialmente, non? Que temos que pagar ocupación por algo do que non se ocupa en absoluto. Non cumpren nunca ca mesma lei que les aplican, salvo para cando se trata de pois explotar aos concellos e conseguir tasas para o seu propio mantemento deste órgano creado polo Partido Popular para xestionar os portos galegos. Nos vamos a apoiar esta moción coa esperanza de que algún día pois teñan en conta que o porto debe estar aí para ser algo amigable co concello no que está situado, que debe estar ao servizo da cidadanía en todos os sentidos, non solamente nas actividades portuarias, ou senón renunciar, como é o lóxico que debería facer, a todos aqueles terreos que non teñen absolutamente ningún uso portuario, non? Pois falamos desa rúa, falamos da Plaza Alcalde II Durán, que todavía sigue Portos reclamando a súa propiedade, cando realmente eso era propiedade do concello. Agora mesmo estamos tramitando a solicitude de concesión do edificio de usos náuticos, cando ese edificio o fixo o concello sobre un recheo que era propiedade do concello, e Porto se apropia así destos terreos e sabe que somos administracións pequenas, que loitar contra elas é complicado, pero non teñen a razón e debemos de intentar que corrixan estas actitudes cara aos concellos. Este é un sentir, ademais, generalizado entre moitísimos concellos de distintas cores e antes, polo menos tamén os do Partido Popular, hasta que empezaron a recibir axudas extraordinarias de Portos para facer actuacións de mellora da súa fachada portuaria e de alguma maneira pois calmaron así algúns alcaldes do Partido Popular. Pero realmente as actuacións se dan a ese nivel en todos os concellos e en todos hai problemas a hora da aplicación das tasas, diferentes criterios según o concello do que se trate
e un auténtico caos que a lei que aprobaron pois, no 2017 non veu a solucionar, sino que veu a empeorar. E, sobre todo, ten en conta esas actividades que son de interese público e que deberían de estar, como está o resto do terreo do Concello, a disposición das entidades sin ánimo de lucro, das propias actividades municipais e daquelas que buscan fomentar o deporte, cultura e todo tipo de actividades que teñen un beneficio social. Moitas grazas. Ten a palabra agora o señor concelleiro portavoz do PP. Algún grupo ten algo máis que decir? Sí. BNG? Sí, simplemente para matizar, ao mellor o dixo e non lle escoitei, pero decía ahora o portavoz Nos Pobra o tema da utilización do chan portuario. Eu quero facer moito fincapé en que estamos a falar de chan portuario que non ten actividade portuaria, que iso é o máis grave de todo, é que nos cobran tanto aos concellos como ás entidades, a calquera entidade con ánimo de lucro, sin ánimo de lucro, dá igual, nos cobran por utilización de chan portuario, pero sin utilización, sen actividade portuaria, como, por exemplo, acaba de decir o señor Piñeiro, a Plaza de Segundo Durán ou calquera outra zona que podamos imaginarnos, pois desde o Clube de Remo para aquí, que non ten actividade portuaria. Nos están cobrando por iso cando é o Concello quen o está mantendo. Quería matizalo para que se entendese que efectivamente é chan portuario, pero que non ten actividade portuaria e, polo tanto, non se interrumpe a actividade principal dos portos que debe ser a portuaria. Máis nada, grazas. Pois, algo máis, algún partido? Non, ningún grupo, vale. Pois entonces procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada a moción por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos agora ao punto 4, moción do... Bueno, 5 xa, porque non, sí. 5, porque outro pasamos ali. Moción do Grupo Municipal do BNG relativa ás actuacións de limpeza, mantemento, reparación e mellora da seguridade vial na AC 305, ao seu paso polos concellos da comarca do Barbanza. Ten a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Antes de expoñer a proposta, sí que me gustaría manifestar unha cousa, Calquera grupo ten, efectivamente, e moi legitimamente, a potestade de intervir ou non intervir nos plenos. Claro que votar en contra de algo sin expoñer as razóns de por que se vota en contra, pois realmente parece parece querer xogar coas cartas marcadas, É dicir, a min gustaríame moito oír se ten o Partido Popular argumentos en contra de calquera moción desta que acabamos de debater dos portos ou de calquera que os expoña aquí, libremente, que para iso, como di o outro, vivimos nunha democracia, É un pouco extraño, cando menos. Ben, en todo caso, no que a nós respecta, esta outra moción que presentamos tamén brevemente é para que a Xunta de Galiza leve a cabo as actuacións que son absolutamente necesarias na C305, que é a carretera comarcal, evidentemente non pasa só por este concello, sino que pasa polos concellos da Barbanza, e lembrar aquí que a última actuación da Xunta de Galiza é unha estrada da súa titularidade, e lembrar aquí que a última actuación na C305 da Xunta de Galicia foi no ano 2016. No ano 2016 pasaron 8 anos e todo o mundo ve e todo o mundo sufre, sean vehículos ou sean peóns, todo o mundo sufre, pois, fochancas de todo tipo en moitos puntos e incluso seguridade viaria, insisto, para os vehículos e para os peóns. Podemos facer un percorrido rapidamente, aí cito algúns sitios, a travesía de Campo de Pazos en Taragoña, en Escarabote, en Boiro, en Palmeira, en Ribeira, e centrándonos no noso concello, evidentemente, hai zonas verdadeiramente que son un auténtico perigo, como, por exemplo, toda a zona de Ribeiriña, donde prácticamente non existen os pasos de peatóns. Ou, por exemplo, a zona de San Lázaro, ou, sin irnos máis lonxe, o propio casco urbano da Pobra, que a carretera C305, o seu paso por aquí, polo casco urbano, todos e todas
vemos e comprobamos e sufrimos, insisto, como está. Entón, nós consideramos que a Xunta de Galiza ven desatendendo unha vía que é absolutamente principal, para a comunicación entre os 4 concellos, por tamén dentro do propio concello da Pobra do Caramiñal. E o que propoñemos é, efectivamente, que se leve a cabo de xeito inmediato para empezar a limpeza da maleza nas marxes da AC305, que lle corresponde á Xunta de Galiza, nomeadamente ao seu paso polos núcleos, polos cascos urbanos, eso como mínimo. En segundo lugar, efectuar o mantemento e a reparación das beiravías, claro, porque se outra, hai beiravías absolutamente destrozadas, donde vamos andando, tropezamos, caemos, nos levantamos e lle cadra, e hai beiravías que, cando chove, evidentemente, pois pisas e a agua pois non se sabe a donde chega. E por último, en terceiro lugar, nós queremos que a Xunta de Galiza, xa que pasaron 8 anos desde que acometeu actuacións importantes nesta vía, de cara aos orzamentos do ano 2025, pois inclúa as partidas que corresponda para botar unha nova capa de rodadura e o pintado, cando menos, o pintado tamén da vía, que é manifestamente insuficiente, e tamén adoptar as medidas de seguridade, antes facía alusión a algunha. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Sí, moi breve, nada, vou votar a favor. Despois tamén indicar que, bueno, aparte desta moción onde se insta que se fagan os arranxos e limpeza, desde a alcaldía o primeiro escrito que se mandou foi en agosto do ano pasado, instando a que arreglaran a parte desde que vai desde San Lázaro ata onde está máis ou menos a librería nova, por entender que era unha zona que estaba máis deteriorada, por señalar algunha en concreto. É verdad que fixeron unha pequena actuación de tapar con un pouquiño de piche, que está ben, polo menos que atenderan a solicitud. Creemos que foi insuficiente, volveuselle a reiterar outro escrito dicindo que foi insuficiente, que a estrada cada vez está peor, de feito en algúns sitios onde está, por exemplo, a pastelería de Fina, estáse medio fundindo, e tamén lle instamos a propia limpeza, porque agora está asumindo o Concello co coste económico e humano de medios humanos que eso nos está causando. Entonces, bueno, vou apoiar a moción e, bueno, espero que pois nos fagan caso e atendan. Gracias. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Ben, pois nós tamén vamos a apoiar esta moción. Creemos que é importante, non, que, bueno, pois que se leven a cabo estas actuacións para a mellora dunha estrada que utiliza pois moitísima xente. Entón, nada, tamén decir que nos gustaría que ese 2025 pois si tuvese unha partida para a carretera e pois para outras moitas cousas, non, que se bota de menos que a Xunta de Galiza non teña un plan de obras e de servicios para os concellos tan necesario, non, sobre todo a administración que máis debería de estar ao lado dos concellos. Entón, a ver se pouco a pouco vamos conseguindo algunha partida, pero sí que é verdad que a estrada a C305 pois necesita de un mantenimento, como moitas outras. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Nos Pobra. Ben, a verdade que a moción xa está máis que explicada. Eu creo que desde o Concello se comprobaba facilmente como estamos diante de dúas administracións que actúan de maneira moi diferente. Unha é a Diputación da Coruña, que se dedica a manter en perfecto estado as súas estradas. Sempre destacan por eso, e co que sobra, co que lle queda, pois o repartirán en pos, o repartirán como se a través dos concellos. E despois temos o modelo da Xunta, que é abandonar as estradas, moitas veces, como sempre, preferenciando aqueles concellos onde non teñen goberno amigo, e despois xa se encargan de preparar liñas de subvención para que se podan presentar e teñan acceso máis facilmente aos concellos onde goberna o Partido Popular. Son dous modelos de facer política completamente diferentes e antidemocrático o da Xunta, que moitas veces din que son democráticos, que non, é antidemocrático facer ese tipo de actuacións. E aquí o sufrimos especialmente no Concello da Pobra dende fai moito tempo, porque, bueno, o firme aguanta máis ou menos, porque o firme tamén ten un problema. Se está en moi mal estado, pois hai denuncias frente á administración responsable e iso é un problema para a Xunta, pero, sin embargo, a limpeza
das beirarrúas é algo que clama ao ceo desde os últimos 8 anos, cando menos, e non hai máis quebros como están agora. E xa o Concello estivo que limpar en algunha ocasión, porque, por desgraza, moitos veciños e veciñas pois non saben cale as competencias de que a administración e a onde veñen a reclamar pois sempre a alcaldía. É lamentable, non? Eu recordo de preguntarlle, creo que fora concretamente a concelleira Estefanía Ramos, de, por favor, cando iban a vir a limpar as beirarrúas e contestarnos que este ano nada, que nos olvidamos que hasta dentro dos anos non pasaban por aquí. E ao final, pois, bueno, hai que intentar facer o que se pode. Creo que deberían de manter en perfectas condicións as súas estradas e despois, pois, as axudas que podan dar para os concellos en xeral, pois que fagan siga un pouco o modelo da Diputación, porque aparte son vías principais que conectan os concellos e de un tráfico pesado, intenso e de gran importancia para o funcionamento da nosa comarca e de todas as de Galicia en realidade. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro, portavoz do PP. Pois a señora concelleira, portavoz do BNG. Nada. Algún partido, algún grupo? Nada. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda aprobada a moción por 7 votos a favor e 6 en contra. Pasamos agora ao punto 6º, moción do Grupo Municipal Mixto VIPS para que a Xunta de Galicia cumpra as súas obrigas respecto ao mantemento da estación de autobuses na Pobra do Caramiñal. Defende a moción o señor concelleiro de VIPS. Sí, nada, moi breve, nada. O que pedimos nesta moción son 2 puntos, que é solicitar que a Xunta cumpra os traballos de mantemento, conservación e limpieza da estación de autobuses e solicitar desa mesma administración a apertura do edificio, do que é da estación, para que os usuarios poden disfrutar dos servicios do que teñen inherentes, como pode ser o baño ou a propia cafetería. Indicar que este goberno, a través da Concelleira de Mobilidade, xa fixo algunha xestión na Xunta, sobre todo para intentar que houbera luz, porque non había, entonces ahora mismo regularon-no de alguna maneira, bueno, parece que hai luz a primeira hora para que non este a xente ali á penumbra, pero bueno, curioso foi que lle dixeron que mentras non o abran, pois que nos ocupamos nós da limpeza como vimos facendo, porque senón a estación pois sería un vertedor. Entonces creemos que non é o apropiado, nós xa a veces nos temos que ocupar de demasiadas competencias impropias co gasto que eso supón. Entonces, bueno, o que instamos é que simplemente algo que é competencia deles, pois o asuman e o cumplan, simplemente. Moitas gracias. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE. Pois é un pouco na mesma línea que acaba de expoñer o meu compañeiro, decir que o Concello xa asume demasiadas competencias que non lle correspondería por parte da Xunta de Galicia, como é en educación, en sanidade, en moitísimas cousas que nos excedemos e que realmente non temos orzamento para tanto, e como ainda por encima pois para a estación de autobuses, non algo tan importante que a Xunta creo que debería de priorizar, de ter un servicio como é un transporte público ben atendido, pois que ainda por encima nos cargue máis ao Concello para intentar ter ese espacio mantido. Entón, bueno, pois eso, vamos a votar a favor para que isto non siga pasando. Moitas grazas. Ten a palabra o señora concelleiro, portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Bueno, vou a incidir no que dixen na miña primeira intervención. Realmente, cada un pode facer o que queira das súas intervencións, pero de verdade, e isto o digo en nome do Bloque Nacionalista Galego, non do goberno, nos parece hasta unha falta de respeto, hasta unha falta absoluta de respeto, que aquí non se entre a debater para apoiar ou para rexeitar os puntos que están na orde do día. Logo, énchesenos a boca ou éncheselles a boca de pedir transparencia, que se lle comuniquen cousas, que non se lle dou acceso a non se sabe que, para que, se logo calan a boca. É dicir, se alguén ten argumentos para defender ou para rexeitar,
pois debera facelo. En canto á moción, bueno, evidentemente, non só a vamos a apoiar, sino que vimos dentro do goberno municipal traballando desde o día, como suelen decir ali algúns representantes do Partido Popular no Parlamento Galego, desde el minuto cero vimos traballando para que a estación de autobuses da Pobra do Caramiñal, primeiro, teña o mantemento que lle corresponde, estación de autobuses que é a titularidade da Xunta de Galiza. E segundo, para, efectivamente, que apoñan en funcionamento todos os servizos que deberan estar dando funcionamento. Entre eles, fíxense vostedes, entre eles os servicios de baños para a xente. É dicir, están pechados a día de hoxe. A xente non pode ir ao baño na estación de autobuses. Están pechados. É algo absolutamente inconcebible. E agora vimos vendo en estes 3 últimos puntos que tratamos como portos, sí, titularidade da Xunta, como non, cobramos donde non hai actividade portuaria, pero que lo mantenga o Concello. A C305, titularidade da Xunta, sí, non se preocupen, xa arreglaremos, levamos 8 anos e como si pasan outros 8, que a manteña o Concello, que limpe as aceras o Concello, que limpe as beiravías, as cunetas o Concello, e agora estación de autobuses. Titularidade, señora concelleira, vai a rematar. Xunta de Galicia, sí, pero, bueno, mire, póñanlle, busquen ustedes unha empresa para poñer a luz, que foi o que pasou, e xa poñeremos cando podamos, finalmente, despois de casi un ano, e manteñan a vostedes. Isto é a Xunta de Galiza do Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Nada que engadir, está perfectamente explicado por o concelleiro que propón a moción e agora tamén por as dúas compañeiras. Vamos a apoialo. Máis do mesmo, como decía Rosana, en relación ás mocións anteriores, vamos a votar favorablemente. Gracias. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobada a moción por 7 votos a favor e 6 abstencións. Vamos agora ao punto 7, moción do Grupo Municipal do PP relativa ao estado no que se atopan as estradas municipais. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, es una moción relativa reiterada en el transcurso de los años y sobre todo ante la evidencia del estado de mantenimiento de las calles, sobre todo los caminos de nuestro municipio, donde en todas las parroquias y en casi todos los núcleos, la mayoría de los núcleos rurales que existen, hay deterioros de baches, cunetas, roturas, que ocasionan problemas de seguridad tanto en la circulación como para las personas, aparte de los deterioros que se han incrementado en roturas de ruedas, llantas e incluso algún accidente. Por eso lo que queremos es que se haga un plan de una vez integral para realmente hacer un mantenimiento. Somos conscientes de que todo no se puede hacer en un día, pero también somos conscientes de que el deterioro tan acuciado que tiene todas las parroquias viene ocasionado por muchos años de dejadez, abandono y falta de gestión. Por eso queremos que se realice la reparación y mantenimiento efectivo de forma urgente de los viales de titularidad municipal más afectados, la revisión de todos los viales, la señalización de los mismos y realizar las gestiones necesarias para que en caso de que las estradas sean no titulares del ayuntamiento se hagan también las actuaciones necesarias y precisas para garantizar la seguridad de los vehículos y las personas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Ben, respecto desta moción, a min o que me gustaría comentar é que, bueno, o señor portavoz do PP nos decía antes que a veces lle deberíamos comunicar se chega algo ao Concello, polo menos que o informáramos. Eu pidolle exactamente o mismo, é dicir, antes de aseverar que ou pedir un plan integral e tal e cual, home, asegúrese usted se o temos ou non o temos.
porque nestes 9 meses a concelleira de Obras, Patricia, a mí me consta que leva feito un recorrido por todo o Concello vendo diferentes camiños e estradas que sí, que necesitan mantemento e non o vamos a negar, algúns o mantemento máis sencillo porque simplemente cun pequeno bacheo pois quedan listas e outras necesitan unha actuación máis grande. Usted mesmo dixo, todo de golpe non se pode facer, pero bueno, é que a mí o que me resulta curioso deste tipo de mocións é que ustedes poñen absolutamente todo, nin siquiera fan como, por exemplo, se lle sirve, facía eu antes das eleccións, eu iba ás estradas que peor estaban e solicitaba vía escrito que era a fórmula que tiña que se arreglaran, pero as que peor estaban eu iba máis ou menos dicindo as que estaban peor e non dicía todas a lo loco e que aquí que se safe o gobierno, pero bueno, nada, vou votar en contra porque o plan xa o temos feito, os solicitudes ao resto de administracións tamén, xa yo dixemos antes ainda que usted non quixo intervir, polo tanto nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, pois decirlle que todo o que expón aquí nesta moción con respecto aos puntos que nos está pedindo realizar as xestións necesarias co resto das administracións, como xa pudo escoitar con anterioridade, xa se fixeron, en algúns casos sin resposta, pero bueno, a verdade é que xa estuvo a Diputación revisando as súas carreteras e entonces, bueno, creo que ese punto xa está aprobado, por o cal non vexo que teñamos que volver a aprobalo. Revisión dos viais do municipio co fin de detectar a necesidade, pois podolle decir que somos moi conscientes de todos os viais do noso municipio, que o recorremos diariamente, pero eu personalmente, xunto co alcalde, levamos uns cuantos percorridos e temos totalmente localizado todo o que necesita un mantemento. É verdad que o Concello non ten o orzamento que quixera para poder actuar en todas as vías así como necesitan e volvo a decir que é unha pena que si teñamos a Diputación pero que non teñamos a administración máis importante para nós, para que nos axuden a poder paliar estes problemas que temos de camiños e de carreteras que afectan a todos os veciños da Pobra e que se merecerían que a Xunta de Galicia pois mostrase un apoio para poder levar a cabo todos os arranxos. Con respecto de realizar de forma urxente, eu non sei se sabe vostede que non se pode facer obras de forma urxente sin que estén ben motivadas. Aínda realmente, non é verdad, notase a mellor que nunca estuvo nun goberno porque a urxencia pois non é tan fácil como parece, que pensa vostede que vamos a arreglar isto porque é urxente. Bueno, a urxencia ten que cumplir uns requisitos moi rigurosos e cando queira, pois, yo os explico, quedamos, temos unha reunión, yo os explico e entonces eu creo que pode ver vostede que non se pode arreglar de forma urxente todos os viais de titularidade municipal. Pero si decirche que me gustaría ter unha reunión ca Xunta e ter o seu apoio para arranxar algún destes viales, así como o temos da Diputación da Coruña. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Sí, bueno, eu antes de nada decir que a min aclarar dúas cousas que me preocupan. Me preocupa, pois, miña compañeira, non? Que está miña compañeira Rosana Pérez, que está preocupada porque aquí non haya debate. Ti non tes Facebook? Pois se vas a Facebook, seguro que aí xa sabes porque o Partido Popular vai a votar en contra de determinadas mocións, claro, en sitios onde para nós non están legitimados nin tan siquiera hai debate. E tamén me preocupan os concelleiros do Partido Popular, porque está claro que pola AC 305 van cos ollos pechados e non ven as ervas, non ven as fochangas, teñan moito cuidado ca seguridade, porque acaban de votar en contra de amañar esa estrada que é de titularidade autonómica, pero en cambio está claro que polas outras vías, polas que son municipais, pois van cos ollos moi abertos. Entón, me preocupa a súa seguridade e, por favor, eu creo que deben de ir por cuidado pos dous sitios. E decir tamén que nosa compañeira, a concelleira de Servicios Municipais, ten un plan perfecto de actuación, de limpeza e de mantemento de todos os viais que son, cando menos, de titularidade municipal e que moitas veces tamén hai que limpar os que son de titularidade autonómica. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro, portavoz de Nos Pobre. Ben, como sempre me tocou intervir de último, pois o risco de ser repetitivo, pero non me vou a estender. A verdade é que xa nos gustaría poder realizar o que se pide nesta moción de forma urxente todos os viais que están afectados, pero non vamos a aprobar algo que sabemos que é imposible de executar.
o plan integral é o plan que se fai recorrendo todas as vías de comunicación do Concello, como se está facendo e como se fixo nos últimos anos, e detectar os problemas e ir solucionándoos a través do plan de obras e servicios, do remanente, dos propios orzamentos, e intentar poñer solución a algo que o día a día dos concellos, porque sempre vai haber estradas que están en mal estado a medida que se van deteriorando e non vamos a poder ter todas perfectas á vez nunca. O voto de Nos Pobra vai a ser contrario. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Está muy bien hacer un plan, pero lo que está bien es arreglar los caminos. Está bien. Yo no hablo de la urgencia del procedimiento administrativo, yo hablo de que se actúe con urgencia en caminos que están deteriorados desde hace 3, 4, 5, 6 años. 9, 10. Si puedo hablar, si no, oye, no. Bueno, es curioso, yo creo que, es más, mire, quiero aprovechar para decirle una cosa, decir, oye, nosotros tenemos derecho dentro de la normativa para cumplir la normativa como mejor queramos, le guste a usted o a alguien o no le guste a nadie, es decir, creo que estamos en nuestro derecho, igual que usted a criticarnos, pero oye, creo que estamos en nuestro derecho, porque parece que aquí tenemos que hacer las cosas como los demás quieren que las hagamos. Y es cierto que, oiga, mire, la C305 pues tendrá alguna deficiencia, pero a nivel de firme, a nivel de baches, a nivel de inseguridad, pues oiga, creo que, bueno, está muy bien mirar la paja en el ojo ajeno y no mirar la viga en el ojo propio. Pero bueno, esto es lo que hay, pero miren, esto es como están las calles de nuestro municipio, no, oiga, y calles no de ahora, y recorremos toda la Puebla si quieren, y no traemos fotos de todo, pero bueno, si ustedes creen que esto está bien, es transitable, es seguro, es tal, oye, estupendo. Sí, miren, si hasta hay vecinos que, oiga, tienen que pintar en la calle, que es una calle sin salida, porque ustedes no ponen ni la señal. Si ustedes creen que esto es normal, pues oiga, que esto es seguro, que esto está bien, es decir, les vuelvo a decir, entiendo que no pueden hacerlo todo, pero hagan algo. Porque, oiga, es que además calles, oye, céntricas como la de la Atalaya, en el Lagar, como Manuel Murguía, y calles de la periferia, oye. Mismo, mira, el portavoz de VIPS, que antes decía, oye, que él hacía, sí, mire, cuando estaba tal hablaba de los baches del Cajulo, ahora siguen los baches allí, pero parece que no existen o no se hablan, y los tiene en la puerta de su casa. Y yo entiendo que, oye, entiendo y vuelvo a decir que no es un tema que tiene que ser inmediato, porque entiendo que las dificultades, pero también entiendo que todo se va deteriorando paulatinamente, porque, oiga, el estado de la carretera de Tarrío es que eso es terrorífico. Claro, no, sí, todo sí, pero es que la cosa es que no lleva así 6 meses. A mí me dice, oiga, yo no voy a protestar por algo, una actuación puntual en un tema tal, porque todos entendemos cómo va la administración. Pero es que, oye, lleva así 4 años, No es que lleve así 2 días, lleva así 4 años, como lo del Cajulo, como lo de... Oiga, es que eso es así. Y los vecinos pagan un impuesto de rodura y pagan impuestos para que las cosas funcionen. Es que esto es así, y cada uno tiene su responsabilidad. Igual que ustedes se la exigen otras administraciones, señor concelleiro, vaya rematando, creo que lo primero que tienen que hacer es ser responsables consigo mismo. Ten a palabra o señor concelleiro de VIPS. Sí, moi rápido. Eu o Cajulo sigo yo pedindo que o arregle a miña compañeira. Xa o sabe, de feito. Que pasa? Tamén é verdad que non é unha estrada tan transitada como outras que o mellor sí que necesitan antes, tal. Pero mire, voulle dar datos. Mire, 26.000 euros para bacheos, 60.000 para asfaltados do creto do ano 22, 72.000 do pos do 22 pendente de execución da estrada que vai por detrás da guardería Canguro, 43.000 que ustedes ademais aprobou, sábeno aquí, do pos do 24 para a estrada da tomada, e 36.000 de remanente incorporable que se incorpora ahora unha vez feita a liquidación para Tarrío. Isto en total suman 237.000 euros que van destinados ao que usted pide. E depois vou dicir outra cousa. Os asfaltados non se poden facer sempre en todas as épocas do ano, podense facer agora. Polo tanto, que aquí hai traballo que facer, eu non yo nego, pero o plan está. É dicir, se usted me vai acusar de algo, polo menos acuse con fundamento. E aquí as partidas están, existen. Porque hai un documento orzamentario que ustedes votaron en contra, pero existe. Entonces, estou seguro que se van a ir mellorando, hai un plan e, lóxicamente, todo de golpe nunca se vai a poder atender, non atendían tampouco ustedes cando estaban, non intenten engañar a nadie, porque eu tamén estaba aí. Señor concelleiro, vaya rematando. Entonces, en principio, pois nada máis, eu vou votar en contra, porque aquí piden xa cousas que xa estamos a facer. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE.
Bueno, pois eso, eu tamén vou a votar en contra porque non estamos de acordo en como fai a exposición desta moción. Estáse traballando, acaballe de explicar as partidas Eloi. É verdad que o tempo tamén é necesario, un bo tempo para poder asfaltar ou aglomerar determinadas rúas e, bueno, vostede comprobará ao longo deste verán xa que algunhas das que ten aí, pois, xa nos traerá que están arranxadas. Nada máis, todo a vez non se pode facer, volvollo a decir, e volvollo a decir que pode falar que a Xunta a ver se nos axuda para arreglar algunha carretera e tamén a C305. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do BNG. Sí, a mí me teñen que perdoar, pero creo que na miña primeira intervención non dixen o que íbamos votar. Nos vamos votar en contra. Vamos votar en contra por varios motivos, non? Que xa os expresei na miña primeira intervención. Comparar o índice de siniestralidade da C305 co Cagulo, pois me parece que é un total despropósito, non? Porque nós, por eso decimos que non entendemos e que é unha paradoxe que se pida que se amañe o Cagulo, pero en cambio que supón moito máis perigoso para os veciños do noso concello que é a C305, que vertebra, que é a vía de comunicación que vertebra toda a nosa comarca de titularidade da Xunta, voten en contra, pois cando menos nos parece pois paradoxo e por eso nos parece moi demagóxica esta moción. E é máis, eu direi que non só estamos planificando, senón que, como dixeron meus compañeiros, pois incluso se está executando. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Non interveño. Pois ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Nada, para rematar, realmente, oye, está bien tener asignación presupuestaria, está también tener el plan, pero lo que está mejor es que las calles se arreglen, que el tema se aparche. Pero bueno, pero vuelvo a decir, pero es que yo no estoy hablando de los últimos meses, yo estoy hablando de los últimos años, porque el mantenimiento de las carreteras es el que es. Es curioso que yo no acuso de nada, ¿eh? Yo no he acusado de nada. He dicho una constatación real de cómo están las cosas, y ahí están las fotos para que ustedes quieren verlas, y si no, oiga, no pasa nada. Quienes lo sufren son los vecinos todos los días. Y en cuanto a la seguridad, yo no comparto la seguridad en la siniestralidad de C305 con el Cajulo, pero creo que el vecino del Cajulo tiene el mismo derecho a andar seguro por la carretera, o no. O a lo mejor porque, oye, es el Cajulo, y yo no hablo de Cajulo porque lo nombró usted, que no tal. No. Es decir, oiga, creo que la gente tiene derecho a toda la seguridad, y es curioso que, oiga, lo que es de su competencia y su atribución directa, pues lo justifiquemos, pero oiga, si ustedes entienden que los vecinos de la Puebla no tienen derecho a que las carreteras estén mantenidas adecuadamente con un mínimo de seguridad, es cosa suya. La realidad está como está, y creo que además las denuncias por incidencias en las carreteras municipales, por las noticias que yo tengo, que son extraoficiales, y si no, oye, se lo pediré oficialmente si algún día me contestan como otros requerimientos de información que pedimos, se han incrementado. Por algo será. No sé, a lo mejor es porque, oye, la gente anda. Entonces, nada, nosotros volvemos a decidir que el estado de las carreteras municipales es lamentable, y que, diga, tienen ustedes que trabajar y hacer aquello que tienen que hacer, mantenerlas, entendiendo que no van, nunca hemos dicho que todo sea inmediato, pero que también decimos que después de 5, 6 años, 8 años hablando de esto, hay cosas que son vergonzosas, por no calificarlas de otra manera. Moitas grazas. Vamos entonces a proceder a votación. Votos a favor da moción? Votos en contra da moción? Pois queda rechazada a moción por 7 votos en contra e 6 a favor. Bueno, pois non se vota, non? Vale, pois queda retirada. Bueno, pois, decretos da alcaldía xa se deu conta antes, informes da alcaldía non hai, mocións de urxencia non hai, rogos e preguntas? Sí. Verá, llegó a nuestro conocimiento que algunos hosteleros del concello habían solicitado permiso para hacer dinamizar un poco, pues, de cara al verano, en algún tipo de actuación en la calle, y que ese permiso se le denegó por parte de la alcaldía. Entonces, mi pregunta es la siguiente: ¿cuál es el criterio por el cual que se le denegó?
o si a lo mejor es que resulta que existe alguna ordenanza que yo, perdona, desconozco, que sea en contra, porque actividades musicales y de teatro y demás se están haciendo igualmente en la calle. Hombre, siempre dentro de unos horarios prudentes que no sirvan para molestar a los vecinos. Gracias. Pois precisamente esa é a principal razón, o sea, ustedes mesmos trouxeron aquí non fai moito, pois algunha moción relativa ao ruído que se fai. O problema do ruído é algo que nos preocupa moito, porque ademais hai bastantes protestas e para min é con, bueno, a maioría das veces é con moita razón. Entón estamos preparando un regulamento e unha ordenanza sobre todo isto. O motivo principal pola que se denegou eso é que veu no momento preciso que estábamos preparando ese regulamento, non queremos, digamos, ter medidas de rasero diferentes para un e para outros. Pareceunos excesiva a hora a que poñía, ocupaba a vía pública, pedía permiso para ocupar a vía pública hasta as 12 da noite, nunha zona moi céntrica. Bueno, non nos pareceu oportuno, polo menos mentras non teñamos totalmente diseñado pois os horarios aos que poden ter acceso, digamos, en este caso as empresas privadas, en vía pública. Esa foi a principal razón. Permítame que... Bueno, é unha pregunta, sí. Eu creo que non hai réplica aquí, si quer despois... serían dúas logo. No, bueno, no, porque o que me extraña... se refira a outra cousa, sí, senón, despois desto... No, quero falar dos ruidos, por favor, que eu o sufro, señor alcalde, da moción que trouxemos aquí, eu o sufro e non vivo en... Bueno, se falou en concreto de unha calle, dun local determinado, e non vivo, o sea, encima dese local. Estamos falando das 14 da mañán. Agora, que se denegue unha actividade que pode ser de 9 a 11 da noite, cando se está facendo... Era de 9 a 12 en maio. O mellor o que se podía facer é darlle unha opción de 9 a 11, de 7 a 10... Usted seguramente tiña unha opinión diferente a que teño eu. En este caso, eu tiña unha opinión moi clara, e foi, en este caso, evidentemente, era eu o que tiña que decidir, e decidín nese sentido. Seguramente usted decidirá de outra forma, pero a decisión era miña e considerei que ás 12 da noite en ese sitio no mes de maio parecíame excesivo e que iba a molestar a moitos veciños. Esa foi a principal razón. Vale, pois xa queda. Bueno, con isto rematamos, damos por finalizado este